Non sei como se me meteu esta canción e levo toda a mañá. Ai, que lambada tan maravillosa. E como bailaba eu eso de rapaz. Maravilla perdida. Que tal? Moi bons días, familia. Como estamos? Facían así, facían unha remexín así unha perna contra outra, empezaban a mover así, bueno, as cadrís. Que maravilla de baile. Como me gusta bailar a min, e a ti que? Gustache bailar ou non? Non sei, pero vas bailar ca receita de hoxe, xa verás. Vas bailar 100%, porque hoxe hai uns garabanzos, un guiso de garabanzos especiado cun pouquichiño de peituga de polo que che vai a estupar a cabeza. Por qué? Porque cousas tan xinxeras como as que temos aquí, e con unha chea de especias que encántame meterlle a min os garabanzos, que estamos acostumados a meter só comiño, e chega con todo, pero de verdad, un pouco de leite de coco e algo por aí, van que flipas. Así que, mirade como é a historia, que ademais imos empregar dobles coccións diferentes, pois pochando unhas verduras e outras meténdonas nun wok para que tamén queden pois como un pouco crocantes nese guiso. Así que empezamos xa cos ingredientes, empezamos a cociñar e empezamos tamén a ser felices, que isto está chebo. Veña, temos por aquí garabanzos xa postos a remollo do día anterior. Temos ese caldiño, vale, neste caso, de polo e verduras que teño por aí sempre feito, caseiro. Temos un pouco, neste caso, de peituga de polo. Teño por aquí garam masala, teño pemento en pó, temos un pouco de comiño tamén. Temos un pouco dese sashimi togarashi, que son os copos de chili un pouco máis afroitados, vale? Temos tamén por aquí allo, xenxibre normal, temos por aquí o fresco, temos cenorias, temos un limón. Limón, que moitas veces falamos e tal, pois mira, outro día aproveiteino para facer a capel unhas historias e agora, pois pro zume, tamén nos vale. Unha cebola, temos unha boa amada de perexil. Temos por aquí un pemento vermello e verde e, por último, ese leite de coco que vai meter sabor a todo este guisazo. Pois veña, que comezamos aquí dándolle un pouco a este caldiño, porque xa sabemos que as legumes teñen algunhas unhas coccións diferentes das outras. Sempre o garabanzo co caldiño fervendo, ben quente, vale? Eso por aí, agora comezamos. Pero antes, por favor, a nosa querida nutricionista, a nosa querida Lidia, como estás? Bos días, bos días. Bos días, estou ben. Ben. Gústame a receita. Gusta, home, xa o sei eu. Incluso se non lle botas o polo tamén me gusta. Bueno, tamén o sabíamos. Mira, está ahora mismo Rafael aí na cama dicindo ai, Dios mío, xa sabía eu. Escoita, ten garabanzos que che gustan, ten especias que che gustan. De feito, leite de coco tamén me gusta. Podo che dicir unha cousa, pero hai xente que ainda me sigue berrando polas especias. Pois que berren. Cada quen que como que queira. Bótalle demasiada cousa. Pois mira, o primeiro que che vou dicir, e digo en serio, e non é unha rifa, non yo a botes. Vai salir o guisiño perfectamente igual se faz todos os pasos sen botar esas especias de aí, de verdad. Temos que acertar con cada un que está na casa. Bueno, a mí gustaríame. A mí gustaríame estar aí. Non se pode contentar a todo o mundo. Bueno, igual non se pode, igual tes razón, igual é unha cousa miña que non se pode. Bueno, imos empezar nós con esta historia. A máis, vou facer unha cousa moi divertida, ao final de todo, eses pementos, esa cenoria, voulle a botar nun wok, porque quede con creatividade, porque encántame ese doce que teñen, sí. Entón, imos guisar ben con esta ceboliña, máis ese allo, máis este xenxibre, que xa me vais a axudar ti a darlle varias cousas por aí. Mira, metemos por aquí e empezamos co pochado. A ver se me pelas por aí. Sí. O xenxibre tamén. O xenxibre, pelaume un pouco, sí, porfa. Sí, porque imos guisar bastante ben. Hoxe, decanteime por facer os garabanzos sen ola express. Porque quero facer unha cousa diferente, quero probar unha historia. Voulle botar un pouco de leite de coco, xa cocendo no mesmo caldo. En vez de botarlo despois, a ver como vai traballando ese garabanzo. Que quede un pouco máis líquida a salsa. Non, ao revés, un pouco máis espeso, un pouco máis trabada e sobre todo que colla, a ver se colle un pouco de leite de coco ese garabanzo. Vamos a xogar un pouco aquí no Tachibo, veña. Vamos para lo, que a cociña tamén está para experimentar. Veña, vamos a facer un pouco de lume, metemos aí, eso empeza a quecer un pouco ese aceite e nós, cunha cebola, como a case sempre, mirad, aí che vai. Estos garabanzos, ademais, o do leite de coco, o de meterlo dentro do principio, pois é unha cousa que me estou inventando agora, pero creo que xe vai quedar bastante ben, pero estes garabanzos así especiados, eu, de verdad, comos moitas veces. Eu tamén, é un básico rápido, cos garabanzos que veñen xa fervidos no tarro de cristal, son unha acción super rápida. Sí, bueno, é acción super rápida, pero escoita, que a xente agora contar, moitas veces falamos dos garabanzos, eu
fagos así porque me gusta facer garabanzos, porque poño tal, porque... Aos outros tempos, sí, claro. Non, son unha persoa ordeada, teño cando vou metendo na cabeza que teño que facer un día anterior e tal, pero se neste momento teño un pouco de antollo e quero tomalos, collo uns garabanzos de bote, empezo a chuchar nestas historias e tiramos millas. Aí non xogaríamos, esos claro, xa veñen cocidiños, veñen no punto, realmente, pero aguantan ben, non sei que lle fan neses botes, porque aguantan moi ben que podan cocer outra media hora. O sea, ti pilles un garabanzo, de repente, isto non vos pasou na casa, a ti igual te se pasou. Sí, é certo, sí. Colles un garabanzo normal, cócelo, enfríalo, e volvo a quentar en crúa, que se chama, miña nai dicía en crúa, non se ve, ponse duro. De repente, os garabanzos que veñen nun bote, eu non sei que lle fan, que cousa tal, porque sigues cocendo e non van a cruz. En realidad non lle fan nada, simplemente esterilizan o contido unha vez pechado. Non van a cruz, no, pero teñen que cocer algo, a min algo se me pasa, como cociñeiro, algo se me pasa cando vexo eso, porque de verdad, os meus en crúa... Será variedade de garabanzo, non sei, estou aquí divagando. Sí, pero non, estamos barallando, pero estamos para eso, estamos nun programa de cociña, pode ser. Pode ser que sea variedade de garabanzo, pero moitas veces se traballa... Mira, eu cos Pedros Illanos pasoume, cos garabanzos normal pasou... Non, pásame con case todos os garabanzos, evidentemente non os provei todos. Eu creo que a forma da cocción, igual en grandes cantidades, medio vapor, moi cerrado, non sei a presión, non sei o que farán. Algo fan que eu non sei e que me gustaría saber para intentar que o meu garabanzo fixera un pouco a mesma historia. Pero bueno, isto é o que hai. Falamos moitas veces de que esas conservas quítanos dun apuro, hai que hai conservas de boa calidad. Con que eso a xente quede con ese traballo no miolo, suficiente. Porque é verdad que eu prefiro que collas e fagas un pochadiño de verduras o que o teñas feito, vale? E que collas tamén uns garabanzos dun bote, dunha lata, e que comas e que cociñes un pouco a que te montes outra historia por aí, vale? Así que aí queda dito. E Titón, a ver, os garabanzos, meteslle tamén, hoxe voulle meter garam masala. Vale, eso hai unha especie que tal bastante india, non? Bastante dese toque asiático, porque eses tamén traballan con un pouco de todo, pois vou intentar que teñan así chuchaller ben nesa historia. Dime. Pois mira, hoxe vou contar algo que xa suxiro moitísimas veces que falo moitísimo dos legumes porque facemos platos con legumes. Sí, isto por aquí. Pero que ás veces resulta impopular, así que vou aclarar que cada quen coma o que queira. Ben, perfecto. Estou para informar e que despois cada quen tome decisións conscientes. Perfecto. Sabemos que substituir proteína vegetal por animal ten beneficios para a saúde. Pero sustituirla por completo ou... Pode ser por completo, pode ser canto máis, digamos. Vale. Canta máis proteína vegetal metamos en detrimento de proteína animal, gañamos en saúde. Só hai unha excepción, que sustituir manteiga por margarina. Aí non gañamos, aí gañamos máis se sustituímos manteiga por aceite de oliva, eso sí, pero na sustitución vegetal por margarina aí non sae gañando. Vale, en todos os demais cambios sí saímos gañando. De feito, non temos ningún estudo que diga, mira, por consumir tantas veces de carne a semana tes este beneficio para a saúde, vais a prevenir esta enfermidade, vais a prevenir isto. Sí. Cos legumes, ca proteína vegetal, en xeral non só cos legumes, froitos secos Falamos tamén. de proteína agora mesmo, non? Sí, falamos de legumes, falamos de froitos secos principalmente. Vale. Sabemos que aumentar un 3% simplemente a ingesta, un 3% a ingesta de proteína vegetal, pouca cousa é, sí. Disminúe un 5% o risco de morte prematura. Hai estudos que tampouco incluso... é moito, pero vale, é moito mellor o 3% que morrer no 5%. Claro, pero estou falando solo aumentando un 3%. Ben, perfecto. Claro, o sea, canto máis é proporcional tamén esa subida. Non o sei porque non hai estudos feitos por todas as proporcións, pero... Sí que sabemos que, por exemplo, sustituir carne vermella e ovos por legumes, por exemplo, froitos secos por proteína vegetal, diminúe o risco de morte prematura en homes un 24% e mulleres un 21%. Vale, perfecto. Estamos falando de que disminúe o risco cardiovascular tamén. Es que, pues, estamos falando de cosas boas, pero despois quero facer unha pregunta porque estou falando de proteína. E a vitamina B12? A ver, como a metemos? A suplementamos igual que se suplementan os animais co pienso. Falamos, que comemos dos animais está suplementado no pienso. Eu vou facer unha pregunta, pero isto é persoal directamente. Ti pensas que é normal deixar de comer, porque canto máis mellor, entón podes deixar de comer. Deixo de comer carne, porque estás dicindo a que non lle guste, pois a mí non me gusta moito, pero por que cho digo? Vou deixar de comer carne para meterme unha suplementación para meter a B12. Eso é mellor a nivel saudable. É que os animais están suplementados co pienso. A B12 que teñen os animais é porque suplementan o pienso. Non é máis fácil suplementarnos nós directamente que suplementar o pienso co que alimentamos os animais. Non entendín eso, volvo a explicar. Que nós obtemos B12 da carne porque suplementan o pienso que comen os animais. Hai animais que non comen pienso.
comen erva, comen Pero tal, hai non teñan moitos a mesma animais... A maioría da B12 que inxerimos é pola suplementación do pienso, non é porque a carne teña moita máis... Os ovos, por exemplo, teñen B12. Pero teñen moita menos. De feito, as Moita persoas menos, ovo-lacto-vegetarianas que comen ovos teñen Sí. que suplementar a B12 igualmente. Ves? Non o sabía. Por eso che pregunto, porque estou preguntando. Alimentación vegana, non estou falando agora de alimentación vegana, estou falando de meter máis proteína vegetal, pero se falamos de alimentación vegana, Sí. é unha alimentación saudable en calquera etapa da vida, incluído no embarazo, incluído na infancia. Pasa que temos que ter uns coñecementos igual que con calquera tipo con de calquera alimentación. cousa, eso sí, ves, igual que eso- con eso calquera, compro. con calquera dieta que iniciemos. Sí, o que sí, pasa sí, que sí, esta non é unha que se adopta normalmente por cambiar o corpo, nin por cuestións estéticas, adoptase por outros motivos, non? Pero xa non falo deso, xa non falo de cuestións éticas, sostenibilidade, Sí, non estou no, falando no, disto, non estou me falando iría a por aí. nivel nutrición, a nivel saúde, canto máis proteína vegetal metamos en detrimento de proteína animal, temos melloras a nivel cardiovascular e a nivel reducir o risco Es que eso de morte escoitino moitas prematura. veces. O que pasa que agora, claro, como me dixeche, en plan, canto máis mellor, dixen eu, incluso quitala de todo, que dixen, Sí, pues pode ser. sí, sí. Vale, eu digo, outra. Pero claro, aí cada quen, por eso digo... Sabes, non- sí, no, eso dixeches ben ao principio, explicáchelo perfectamente, que non tal. Ao final os estudios son os estudios. Pasa que eu, moitas veces, a mí o que me pasa, e moitas veces na casa tamén pasa isto, seguramente ahora vas a dicir, mira, non sabes onde ler. O sea, lees unha cousa di por aquí. Outra cousa di por ali. Chega outro e dixe unha cousa. A min toléanme, non? Estos estudos están O pan está mal, o pan está ben. A froita está mal, a froita está ben. O non sei que Claro. está mal. Pero non todas as fontes teñen o mismo grado de relevancia. Sí, evidencia científica tipo A, tipo Evidencia B. científica e grados de evidencia. Estamos falando de metaanálisis de 37 estudios. Sí, que están por publicados eso, en por eso revistas che de alto pregunto a ti, impacto. por eso che Claro, pregunto a exacto. ti. Pois é unha cousa que a min vólveme un pouco tolo, non? Porque Outra cosa é o que queira facer cada un. O que pasa é que hai Claro. evidencias que non podemos negar. Gústanos máis ou gústanos Ou menos. gustanos ¿no? menos. E despois cada quen que faga o que Eso é queira. tal cual, eso é tal cual. Espera un segundiño, mira. Vamos a facer unha cousa, cólleme eses historios, os garabanzos. Que eu sempre digo mesmo, onde teño o meu, a ver se tes por aí ti o coador. O coador sempre está nese sitio, eu non entendo nada, eu non sei que me pasa na cabeza, cada día poño o coador nun sitio, de verdad. A ver, isto, por aquí, garabanzos remexidos e ben postos. Temos por aquí unha cantidad de garabanzos ben vos, que eu cada día, mira, dende que coñezo a Lidia, vexo os garabanzos e digo, isto é maravilla pura. Ahora, cando vexo o garabanzo e vexo un entrecosto, digo, o entrecosto tamén é maravilla pura. Pero isto, os gustos. Vale, teños por aquí ese garabanzo que recordamos. Acabo de apagar o lume mentras falaba contigo porque xa fervía esa historia, vale? Pero vou meter outra vez lume para que este ben quentiño e temos xa máis ou menos o pochado feito. Teño por aquí tamén un pouco dese leite de coco que vos comentaba un pouco que me gustaría hoxe facer a cocción dende o principio, vamos a ver que pasa, e polo tanto, o que empezamos a facer como temos o lume ben pequeniño, mira de hoxe como traballa, está perfecto, ben pequeniño todo, ese allo e ese xenxibre para min ten que estar na cociña xa. O xenxibre para min é adoptado para Galicia. Na miña cociña encántame. É un pouco de garam masala. Veña, aquí non sexa de rácanos, por favor, un chisco dese pemento. Veña, moitas grazas. Un pouco de comiño. Isto empeza a olir a maravilla. E un pouquichiño dese sashimi que tiña por aí e que podría ser perfectamente unha cayena, xa teño fervendo aquelo, que lle boto tamén e que lle vai a dar un toque. O certo é que despois vou facer unha cousa co limón e co polo, que vos vai a gustar un montón, polo tanto, non me importa moito. Pero xa temos aquí ese chisquiño de coco, mirade, para que empece a cortar e que non se me queimen as especias, perdón. Vale, así é suficiente, veña. Facemos unha cousa tal que así. Remexida boa, vale, e collemos. Agora, os garabanzos, apago o lume porque volve a ferver, fora daqui. Esta lumiada parecemos magos a veces, Vale, aquí isto, subimos lume para que empece a ferver ben, e teño isto preparadiño, mirade que cousa tan chula. Eso é, para aquí. E o que facemos, como sempre, temos os garabanzos postos no seu sitio, collemos un cunquiño da felicidade, un chisme. Desde que me queimo, aproveitei a coller estos monicreques que sempre me queimaba. E pa dentro, un chisco de caldo. Vamos aló. Aquí está a receita prácticamente a pique de facer. Que pasa? Que agora, un pouco que di Lidia, sí que é certo que se ese garabanzo está cocido, xa tiñamos hoxe a comida medio feita, verdad que sí? Un pouco que imos facer aquela con aquelas verduras, pero neste caso,
o que quero que isto ferva de contado, que como está isto super quente, vai ferver, voume quedar co caldo, pouco a pouco, se teño que meter de vez en cando aí, voume quedar aquí con el, sen problema ningún, e o que fago é directamente darlle un pouco de cocción e tapar. E o que fago, pásame aquí esos pementos xa bonitos. Vou facer un pouquichiño desta historia, vale? Un corte de verduras. Por qué? Porque imos facer agora tamén unha cousa que é saltear no wok e esperar un chisco de nada a que isto se nos vaya cocendo. Quero que vayan fervendo, quero probar de sal. Así que o que facemos nós é, eu quedo cortando un chisquiño nestas verduras, en un chisquilichasqui, que esta vez é máis ou menos, con este remollo, este garabanzo, 1 hora e 10, hora e cuarto. Cando este así no seu punto, ainda lle queden 15-20 minutos, vale? Así que, chisquilichasqui, estamos aquí. Vamos aló, vamos que temos casi isto feito. Un segundiño de nada, hai que probar de sal. Ese coquillo, ten un toque picante dos vos, claro. Recordamos que moitas veces falamos de que a capsaicina, cando se vai cocendo, vaise soltando. Iso é unha auténtica maravilla. Veña, a seguir fervendo un anaquiño, un chisquiño de sal. E agora, o que vos dicía, un anaquiño de nada. Mirade, temos un wok aquí maravilloso, que podría ser unha tixola, calquera cousa. Vamos meterle lume a cachón, cun chisco de aceite, e damos que hacer un pouco, mentras corto estas rebandas de cenoria. Por qué? Imos facer un salteadiño de verduras, vale, dando un toque crocante, tostando un pouquichiño nelas. Por qué? Porque despois imos meter no guiso. 10 minutiños máis. E a última hora de todo, vamos coller esa peituga de polo, que podería ser calquer cousa, e incluso un pouco de peixe. Sabes como me gustan a min os garabanzos con peixe? Con choco, con calquer con tal, con rollos... Ademais con lagostinos, ameixas... Con marisco, peixe, en plan do mar, sí, con ameixas, con tal lagostinos... Non, pero con peixe, con congro, fixemos uns aquí... Maravilloso, de verdad. Entón, o que fago eu é o seguinte, esperar a que queza un pouco ese wok. Temos fervendo eso. Teño un pouquichiño máis de caldo, porque isto é unha cousa importante. Se preciso un pouco máis de caldo aquí, vou metendo, por iso tengo que estar punteando tamén de sal. E agora, con todo isto feito aquí, metemos un pouquiño de aceitiño. Veña, poderíamos agora xogar a máis especias, por suposto que sí, pero neste caso o que quero é que isto empece a ruxir. Mira, aí che vai. Un chisquiño de sal. Estes pequenos, estes mioliños tamén van pa dentro. Veña, aí che van. Perfecto. O tamaño, se vedes un pouco, está un pouco pensado, non? En cadradiños e tal, para que teñan un pouco unha turxencia parecida. Inda que é certo que estou metendo primeiro a cenoria porque é un pouco máis dura co pemento e quero que estén así un pouco a par. A nivel palatal, mola moito este xogo, vale? Entón, chisco de sal, seguimos agora xogando un pouco con elas, lume para arriba de todo, xa veredes, nada, 2 minutiños, 1 minutiño, metemos os pementos e tiramos millas tamén pa diante. Entón, aí o que facemos é, agora, pementiño, xa está. Unha voltiña máis, aí o temos, home, aí o temos. Sabes o que me gusta a min desto? O de andar roneando. A mí tamén. Moito me gusta. Que pasa? Moitas veces falamos, por que emprega un wok, Iván? Por que anda con esta historia e ten aí tal? O wok ten unha forma que non só é válida para o tema de que se fagan con turxencia, que teña un calor un pouco máis dunha forma diferente a unha tixola por esa curva, hai máis calor nun sitio que outro, senón que tamén nos axuda a estar salteando desta maneira. Que pasa? Cando saltemos desta maneira estamos facendo que as aristas, todas as verduras vayan collendo unha crocancia e vayan facendo unha forma diferente. De feito, os asiáticos collen despois a soia e meten a polo lado. E sabes por que meten a soia polo lado? Porque na temperatura das paredes é diferente cada cun, claro, para que non se queime e que acabe como collendo unha temperatura parecida. Entón, ten sentido todo o que fan, maravilloso, ademais. Mirade, seguimos. Agora sí, traballamos cun chisquiño de pementa e isto ímolo meter, apagamos agora, porque vou a poñer co polo. E o polo voulle dar agora, mira, máis que nunca, precisamos dun pouco dese limón. Falamos moitas veces do limón, de como é conductor dos picantes, dos lácteos. Temos leite de coco, que non é un lácteo, pero asemella un pouco nesa graxa. E aquí, nesta receita, dígovos totalmente en serio que podería ir perfectamente un pouco de manteiga. Eu
moitas veces boto ya. Hoxe vai con aceite de oliva, pero a manteiga casa as legumes de maneira brutal. Vale, isto agora para aquí, que se siga cocendo. Imos, moitas veces isto, eu creo que xa o contei 50 veces, pero paseniño. Os garabanzos agora paseniño, que se empecen a facer como nesa remexida. E se temos un poquinho máis de caldo, subimos algo de lume, non pasa nada, como eso xa fervendo e non vai pasar absolutamente nada. Facemos así, movo un chisco. Eso é. Mirade que o garabato estaba mirando antes, xa o probei tamén, e vai a cocido, sen problema ningún. Que dixen eu, co do leite de coco, a ver que pasa. Pois aí vai. Vai perfecto. Veña, ese rostridiño así, témolo. E no último intre, agora quero que coza un anaquiño de nada, no último intre quero meterlle o polo, vale? Porque o polo, vou non saltear aquí e tal, non quero que se me desfague demasiado, tamén quero nos puntos. Non che pasa a ti que moita xente di o punto do polo ten que ser pasado? Pasado, moi pasado. O punto que queira cada Vale, quen, entendo, ¿no? Sí, pero é un pouco por tema de higiene, digo. Bueno, sí, claro. Por eso che Ten pregunto. que estar totalmente cocido, por o tema de seguridade alimentaria. Son de Pensaba boi, que decías por... Vale, por eso, o punto, Sí. digo, pois vai ben meter. Pensé que decías o punto a nivel gastronómico. En plan, claro, que pasa? Que o polo, se o pos como pos moitas veces unha carne de tenreira, a nivel higiénico, pode dicir, ten cuidado porque hai que cocelo máis. Non pasa así co cocho, na casa, que temos moitas veces a teima de tal. O cocho, de verdad, un segredo, unha presa, un tal. Onde vas facendo un coiracho desa historia? Bueno, pois aquí dirá algún. É como me gusta a min. Pois eu respeto. Pois vale? si queres aproveito para comentar algúns trucos para como podemos no noso día a día substituir, ¿no?, esa proteína animal por proteína vegetal. Dalle, perfectamente. Por exemplo, nas merendas ou nos almorzos, ¿no?, que moitas veces se toma unha torrada, un bocadillo de friames, ¿no?, de carnes procesadas. Perfecto. Moita xente pregunta, bueno, se non lle boto unha carne procesada ao bocadillo, de que o fago, ¿no? Bueno, a ver, alternativas vegetais. Xa non digo conservas de atún, xa non falo de ovos, xa non falo de alternativas vegetais. Sí. Pois podría ser crema de froitos secos ou natural, o sea, froito seco triturado. Vale, un bocata dunha crema de froitos secos, vale, por exemplo. Dun anacardio, veña. Pode ser de hummus con pementos, por exemplo, co que queiramos. Parece, hummus con pemento gustaríame, pero eu botarílle un pouco de atún. Podría ser de guacamole tamén, non? Ben, perfecto. Podemos facer un bocadillo de plátano con canela, se queremos, bueno, do que queiramos, non? Podemos, nas merendas tamén, sustituir eso por froita e froitos secos, sempre son unha combinación ideal, fácil de levar para cando estamos fora da casa, non? Para o traballo, para a tarde. Totalmente. Xa metemos ese froito seco. A hora de comer, a mediodía, unas ceas, meter, por exemplo, pasta de legumes, ¿no?, con verduras, pode ser unha cea rápida. Podemos meter varios días por semana un plato de legumes, establecer días fixos de consumo de legumes. Por exemplo, todos os luns, os mércores, os venres, imos a facer un plato de legumes. Interesante. Intentando que leven menos proteína animal, claro, quero dicir, legumes con verduras, claro. ¿no?, como que estamos facendo hoxe, por exemplo, sin o polo, ¿no? Sin botarlle o polo. Temos isto aquí e de repente, claro, en plan, isto agora mesmo, que falamos moitas veces, isto a nivel nutricional valería perfectamente, xa está completo. Ten todo. Xa está completo, pero tampouco hai que ter moito medo con esas historias. Pois digo que non estamos pensando en quitar, estamos pensando en poñer cousas. Meu pai diría, mira, isto é graciosísimo, porque claro, os gustos son os gustos, pero meu pai, cando comíamos peixe, estamos falando de ti de sacar o peixe tamén, non de sacar, de poder, de que se pode obviar, non? A nivel saludable. Ben, meu pai comía algo de peixe, unha pataca, calquer cousa, escoítame o que che vou dicir. E sabes o que tiña que facer cando acababa de comer? Ir á neveira e coller unha tallada de queixo, porque dicía que non lle quedara... Non quedaba cheo. Non quedaba cheo. Tiña que comer algo de proteína animal, neste caso era queixo, de verdad. E gustaba o bacallao, encantabanlle, tal, era máis carnívoro tamén. Pero, en plan, un chisquiño de queixo así ao final de todo moito me gusta. Bueno, mirade, aquí, rapidamente, ese polo pa dentro, recordamos que o wok ten estas cousas, estas características que tamén son o de sempre, que fai unha cocción moi rápida. Temos esa historia así, damoslle un bilisco de aceite, non máis, xa o dixen antes, podría ser manteiga perfectamente, non pasa absolutamente nada, e vou facer unha cousa maravillosa no último intre para acabar de regar eses garabanzos, hoxe con esa proteína de polo, pero que, como dixemos, podría non levar nada. Pero eso sí, o limón pareceme maravilloso e necesario. Por qué? Acabei falando de que digo unha cousa e despois me meto na outra. Ás veces, cando tengo moito picante unha cousa, ou a ti te pica un pouco porque ela ten
unha tolerancia ao picante dunha maneira, eu teño outra, vale? Sí que podemos, temos sempre a mao un pouquiño de lácteo, de yogur ou tal, unha pataca, algo de pan que tamén axuda, e un pouco de cítrico tamén. Por lo tanto, ese leite de coco, ese cítrico, xunto con ese tal, que seguramente é o que che gusta, esa combinación, ese trifásico de sabores, combina de maravilla. Veña, facemos isto rapidamente. Así, medio limonciño, ese para ti, metemos a última hora de todo, aquí. Así, un bochorriño de limón. E con esta historia, xa vedes que auténtica maravilla, seguimos salteando un anaco máis, un chisco de aceite, e como eso, te quedan 2-3 minutos, en 2 minutos métolle isto xa apagado, última salteada, empratamos un pouco de perexil por riba que vou a picar, e a zampar. Chisquilichasqui, agora sí, estamos aí. Coño o perexil, veña. Hoxe cociñamos garabanzos especiados con polo e verduras. Comezamos picando a cebola para rustrir cun chisco de aceite e de seguido incorporar o xenxibre, o dente de allo e as especias. Comiño, pemento doce, garam masala, sashimi e verter o leite de coco xunto cos garabanzos, o caldo quente, tapando e cociñando unha hora. Co guiso case feito, picamos os pementos e as cenorias para saltear nun wok uns minutos e logo meter no noso guiso, ao mesmo tempo que picamos o polo para durar cun chisco de zume de limón e nos últimos intres incorporar a tarteira con perexil picado por riba e que comeza a papatoria! Vaya garabanzos e que cheiro, Dende aló en baixo empeza a cheirar esas especias que puxemos aí cun pouquiño de leite de coco. E menuda maravilla. Mirade, no último momento, despois dun rustrido bonito de cebola, allo e xenxibre e cocer esos garabanzos, o que fixemos foi botarlle a cenoria e o pemento. Despois, ese polo por riba e tes uns garabanzos especiados que quitan o sentido, típicos do Estache Bo. Aguriño!